vamos a ter un pouco de déjà vu nesta pregunta porque entronca directamente coa anterior, é dicir, o Real Decreto 237/2002 do 11 de xullo foi o que estableceu que a extracción de marisco pois estaría suxeita a un plan xeral de explotación marisqueira aprobado con carácter anual pola Consellería de Pesca, Marisqueo e Acuicultura, a que hoxe é Consellería do Mar, e por ese motivo que mediante a orde do 22 de decembro de 2017 no Diario Oficial de Galicia o 246, a Xunta de Galicia publicou o Plan Xeral de Explotación Marisqueira ao ano 2018. E a partir de aquí comeza xa un pouco o que se estaba expoñendo na anterior intervención. Deste plan, a Consellería de Mar incorporou unha novidade con respecto a outros anos, que foi a xestión das zonas de marisqueo. Nelas, a aprobación do Plan Xeral para a Explotación Marisqueira 2018, na que a maior parte da xestión das zonas de libre marisqueo pasan a ser xestionadas polas cofradías da zona. Este tipo de xestión, que foi plantexado pola Consellería do Mar, dende fai varios anos como unha oportunidade para o sector de involucrarse na xestión dos recursos e demais, era unha medida maioritariamente rexeitada por todo o sector porque implicaba que as cofradías e as asociacións tiñan que cargar coa redacción e a xestión dun plan de explotación específico e asumir tarefas como a vigilancia, a realización de sembras, a limpeza dos bancos e todo aquel traballo de mantemento que precisa esa zona de libre marisqueo. Esta novidade aparece como un parche, por decirlo de algún xeito, aceptado polo sector como resultado da presión que sofren hoxe en día polo deterioro das zonas de libre marisqueo xestionadas pola Xunta, que veñen reducindo a súa produción dende o ano 2012 e que se atopan nestes momentos nunha situación francamente insostible. É por isto que moitas das cofradías aceptaron xestionar xa no 2018 directamente as zonas de libre marisqueo porque non podían seguir dependendo dunha xestión tan deficiente por parte da Xunta de Galicia e necesitan investir para recuperar as zonas de libre marisqueo e revalorizalas. É dicir, cando aqueles que foron elexidos para xestionar os nosos recursos, aqueles aos que dotamos de ferramentas e de orzamentos cos nosos impostos fan un uso inadecuado ou devolven unha xestión ineficaz ou ineficiente con resultados tan negativos como que están padecendo este tipo de explotación, pois non queda outra para os profesionais do sector que asumir esa tarefa que estaba delegada no goberno ou deixar morrer un modo de vida e un sector que, por certo, era un modo de vida sostible. Para as cofradías, polo tanto, facerse cargo destas zonas de libre marisqueo un custe económico a maiores de outros que se ateñen os seus traballadores e traballadoras, custe que non terían por que asumir se a Consellería do Mar non presionase dando un servizo defectuoso e se fixera cargo da súa competencia directamente. Ese é o enfoque que temos nós respecto a todo isto, porque onde están os resultados dos cartos que se orzamentaron nos últimos 9 anos para revertir esta situación actual? Falo dos resultados, non falo da trazabilidade de como se fixo os resultados. Os resultados, evidentemente, non existen. Sigue habendo unha perda do rendemento das explotacións. Que orzamentos se destinaron ao respecto tendo en conta o feito ata o momento foi claramente insuficiente? É dicir, estes plans, agora que van a ter as propias cofradías que asumir, están orzamentados tendo en conta que o que se fixo a toda agora, o que se investiu a toda agora non foi suficiente para revertir isto? Eu penso que tampouco. Mire, se este cambio de rumbo ou iniciativa, como vostede dixo, hai un intre, se dese nun momento de estabilidade, de bonanza, cun balance histórico positivo, podería ser tido en conta precisamente como eso que vostedes expoñen, pero non é a realidade. A realidade é que ahora mismo a que ten a competencia en saneamento integral das rías é a Xunta de Galicia, non as cofradías. Os que teñen os recursos dispoñen dos fondos dos nosos impostos para esa xestión sostible deses recursos é a Xunta de Galicia, non son as cofradías. Polo tanto, este cambio de modelo de xestión, pois, un pouco como decía o portavoz do PSDG na súa pregunta anterior, pois veñen a evidenciar pois un desmantelamento de certos servizos públicos e de certos recortes en partidas orzamentarias que dan como consecuencia pois que en materias como as dependentes da Consellería do Mar, en materia de conservación e mantemento medioambiental, pois non se está xestionando ben o que de todos e todas. Evidentemente, o non ter realizado ese traballo de xestión pública por parte do goberno, pois temos uns resultados que ahora mesmo é unha patata quente que se lle pasa ao sector, que se lle pasa ás cofradías. Realmente non é o mellor momento para facer esa transferencia ou esa delegación ou devolver esa delegación, que máis ben o que estamos facendo aquí, devolver o que xa as cofradías, o que xa os profesionais, o que xa as galegas e galegos delegamos nas persoas que eleximos para un goberno, non? O goberno nos devolve o tema. Parece que é o sistema habitual de que cando non somos capaces de xestionar algo cos
dos recursos públicos cos fondos públicos, pois cando a nosa xestión ineficiente xa os esbota todo, pois recurrimos a terceiros. Moitas veces, como neste caso, as cofradías, outras veces, se hai pingos beneficios para outros, pois incluso a privatización deses servizos. Non creo que esa sexa o baremo, esa é a lectura que ten moita parte do sector, ao marxe de algunha excepción que se poida encontrar. Evidentemente, o sector e as cofradías son moitas, pero a maioría, a meirande parte, o que nos dan é precisamente outro, que hai un desleixo, que hai unha ineficiencia nos resultados do traballo desenvolto nos últimos anos e que, polo tanto, non está nunha situación axeitada para recoller esta patata quente. Polo tanto, a nosa pregunta é se confirma a Consellería do Mar que esta nova modalidade de xestión de libre marisqueo no Plan Xeral de Explotación Marisqueira para o ano 2018 é unha proba evidente de que o Partido Popular non soubo xestionar as zonas de libre marisqueo desde o 2012 e que siguen perdendo esa capacidade extractiva. Nada máis e moitas grazas.